Ourense acolleu o 11º Congreso da Sociedade Galega de Calidade Asistencial no Centro Cultural Marcos Valcárcel, baixo o lema "Tecendo lazos e superando barreiras", un punto de encontro para os profesionais do sector sanitario galego que ten como principal obxectivo favorecer o intercambio de información e experiencias en todos os aspectos relacionados coa xestión de calidade. El contenido del congreso versa sobre distintas perspectivas, ya que decimos que la calidad asistencial es un conjunto coordinado de acciones y de ítems. Tenemos desde la voz del paciente, una de las mesas como palanca de mejora de cambio, hasta la voz de lo que son las innovaciones y nuevas tecnologías. La seguridad del paciente como algo fundamental, puesto que a nosotros es algo que nos preocupa. Y como decíamos, la calidad también es medir, y medir cada acto y tratar de mejorarlo va en ello. Tenemos a grandes representantes dentro de nuestras mesas para hablar sobre lo que es la calidad y cómo podemos mejorar día a día nuestro ámbito sanitario. A Consellería de Sanidade implantou a Estratexia Galega de Seguridade e Calidade Asistencial para o período 2024-2028, que se sustenta sobre tres piares fundamentais, como son a xestión da calidade asistencial, a seguridade do paciente e a atención ao paciente e ao cidadán. Este documento estrutúrase sobre 10 liñas estratéxicas, cada unha delas cos seus correspondentes criterios de avaliación baseados en directrices consensuadas. Esta reunión, organizada pola Área de Calidade da Área Sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, congregou en Ourense a preto de 170 profesionais de diferentes servizos e unidades de todas as áreas sanitarias de Galicia e fixo un percorrido sobre a calidade asistencial e os puntos de mellora baseados na experiencia dos profesionais, a voz do paciente e a innovación e as novas tecnoloxías.